Hola rapaces, aquí estou outra vez. Son Rubén Presa e vou vos contar un chiste. Isto resulta que era un fulano que andou 3 meses aforrando para comprar unhas botas destas tejanas, destas de cuero con piel de cocodrilo e a hostia con anillas metálicas e, bueno, destas chulas. O tipo aforrando comprou unas, así que as comprou, chegou a casa, fuxo un estante ali, puxo ali unha mantiña de caixa de camariñas para poñer as botas, dos floreros aos lados e un San Pancracio, tiñas como unha joya, non? E un día venho o irmán e dicelle, joder, que quería ir ao baile o fin de semana e tal, e joder, poderme deixar as botas. O que? Ti, que? Que me estás a pedir a mí que? As botas, joder, se me as podías deixar, ti está jodido a cabeza. Pensa que eu 3 meses aforrando como un cabrón que casi nin salía da casa para non gastar para comprar as botas, vou xa deixar eu a ti as botas. Joder, deixame as tío que quería ir ao baile, tío, comprei un pantalón, comprei unha camisa, vou todo guapo, faltaban as botas, tío. Deixame a deixar ti, que non, xa deixame, estás jodido, que non, olvídate que non hai botas. Joder, somos irmáns, tío, somos sangre, somos familia, joder. Cago niso todo. Mira, vouche a deixar, pero como lle faja la mínima, un nada, un rascazo, un desilacho, unha marquiña, unha marca de barro, e que nin a suela, corto os huevos, me cago en Dios. Mira ben o que che digo, corto os huevos, a mí non me toco, me cago na cona, mira ben o que che digo. Tranquilo, meu irmán, non hai problema. Chego o sábado a noite, a sala de festas, ali entra o tipo, coa súa camiseta de seda nova, os seus vaqueros, as súas botas que brillaban a Dios, aquilo parecen espellos. E o tipo por ali entra todo chulo e tal, non? E así como chega a pista xa había 3 fulanitas ali, minifaldas, 3 ali arrimadas a un lado, e tal, e de nada, por estas, baixo en todelas e tal. Hola, guapa, baila. E dice, ai non, a min entra me xusta. Vai outra, hola, guapa, bailas. E dice, non bailo. E iso? E isto miña amiga tampouco baila. Vos o de la hostia, mira, as 3, a calquera das 3, bailo con calquera de vos, e bailando con vos adivino vos o color das bragas. Ai, ti estás palmo, que vas a... Mira que tonto é. Calquera das 3, a primeiriña, se non pago vos copas toda a noite. Ai, bueno, veña, va por vou, veña, vai vou. Total, que se van os dous para a pista de baile, non? E ali... E o tipo aproveitaba os despistes para zamparlle a bota debaixo das pernas. Claro, aquilo como brillaba un espello, reflejaban a braga, non? Entón o tipo... Xa está, xa sei. E de como que se sabes que vas a... Xa sei, son rojas. Ai, que vergüenza. Ala vai correndo xuntas outras. Ai, que adivinou, que son rojas, que sí, que supo, ai, pois ahora vou agora que saberé, vou fase de vida, tal. E tal, e verás paloma, que vai gavilán, e verás paloma, que non hai gavilán, e verás paloma, que non hai gavilán, que a ti te coma, e verás paloma. Xa está, xa sei. Ti levas as azules. Ai, pero Dios mío, como fixo este home, ai. E marcha, ai, sí, adivinou, ai, Dios mío, como fixo, ai. E a outra, que era xa un poquinho máis da fora, que non era da ciudad, era un pouco máis da aldea, e a tipo todo podreu. Marchou para detrás dos altavoces, sacou as bragas, tirou con elas por unha esquina, e dice, veña, vai, agora vas comigo, e tal, e vai. Ta na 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 Mira, por tu alai chupido, dime que vas en bragas, porque como borracho sea la bota, mi hermana mátame.